Os ancares lucenses viaxan polo mundo entre as páxinas do calendario 2021 de National Geographic. Unha fotografía do Castro de Santa María de Cervantes, xestionada pola Deputación de Lugo, é a imaxe do mes de marzo do almanaque, que ilustra a prestixiosa revista internacional xunto á Rede Española de Reservas da Biosfera. A foto do poboado Castrexo, que data do século I e está incluído na reserva dos ancares lucenses e montes de Cervantes, Navia e Becerreá, foi seleccionada entre os 52 territorios de España que contan con este recoñecemento da UNESCO. É a única das reservas galegas que figura na publicación. A instantánea foi tomada por Óscar Doral, un dos gañadores do cuarto concurso de fotografía das reservas da biosfera Terras do Miño e Ancares lucenses que convoca anualmente a Deputación para promocionar estas contornas naturais. O presidente José Tomé amosouse moi orgulloso pola presenza da nosa provincia nesta publicación, xa que ademais de proxectala a nivel internacional, chega nun momento especialmente importante, no que a promoción turística é máis necesaria se cabe nestes tempos de pandemia. Ademais, lembrou que este acontecemento axudará a impulsar as marcas que o organismo provincial sacará este mesmo ano para promocionar produtos e servizos nestes territorios. En canto se recibiu na Deputación, enviouse cada seu exemplar do almanaque aos alcaldes dos 29 concellos que forman parte das reservas dos Ancares e Terras do Miño, territorios que xestiona a propia Administración provincial.